nunha edición con estudo introductorio e notas de Ramón Nicolás, Xesús Alonso Montero vende publicar o seu dicionario da nova literatura galega, un libro publicado 50 anos despois de lo comezado, porque no 1969 fixo unha enquisa, que ven aquí, e a través dela, de 30 e pico preguntas, o que fixo foi investigar sobre 86 voces, que foron as que responderon a esa enquisa, e que non tiveran publicado obra escrita en galego antes do 1936. E todos eses datos, todas esas preguntas, son arredor de literatura galega escrita. Agás a pregunta número 20, que sí que fai unha pequena incursión na lingua castelá, pero bueno, sírvenos para coñecer como cambiou a literatura galega nestes 50 anos e para coñecer tamén algunhas persoas que ao mellor a día de hoxe son menos coñecidas, pero que sí que teñen relevancia dentro da literatura galega.